Por segundo ano consecutivo, Outes volverá a ser sede do Festival Abanea de Danza e Movemento, unha iniciativa que se celebra tan só en 5 concellos de toda Galicia. Será o xoves 18 de xullo e contará con 2 encraves. O primeiro, a contorna da Praia de Broña, onde se desenvolverán a partir das 6 da tarde 2 obradoiros abertos á cidadanía. Por un lado, temos unha parte na que se involucra directamente a veciñanza e visitantes, é dicir, aos espectadores que se convirten nun suxeito activo do espectáculo a través dos obradoiros de danza en familia e a danza como lugar de recreo a partir das 6 horas na contorna da Praia de Broña, e por outro lado poderemos simplemente sentarnos, descansar un pouco e desfrutar dos espectáculos que nos traen os artistas profesionais pois no estaleiro de Ciprián, no espazo museístico, como decía, a partir das 8:30, e que rematará cun DJ set de Moncup e unha pista de baile pois neste espazo, non? Entre as compañías participantes figuran profesionais de destacado prestixio a nivel internacional, como Melania Olcina, Premio Nacional de Danza do pasado ano. Imos contar coa compañía Ixa Danza, que fará un dueto de danza titulado Ollos cara adentro. A compañía é dun bailarín vigués que tamén ten a sede da súa compañía no País Vasco. É unha ocasión única para ver este traballo que ten moitos premios. Tamén teremos a compañía Melania Olcina, que forma parte da Red Cielo Abierto, que Melania Olcina Premio Nacional de Danza 2023. Entón é unha ocasión única, é unha artista maravillosa, debela bailar en directo, fai un traballo con músico. Bueno, importante saber que temos a Premio Nacional de Danza aquí. E despois temos a peza Drauma, que é gañadora do certame Solodos en Danza de Costa Rica. Esta é unha peza internacional. Temos unha peza galega, unha peza nacional e unha peza internacional. A participación nos obradoiros é de balde, pero require inscripción previa, que se pode facer contactando coa Casa da Cultura.